idea era de sumarnos por impulso de Marcos a través do equipo de Divulgación Lingüística, sumarnos ao proxecto Enredadas, o proxecto Enrede, un proxecto internacional coordinado desde unha universidade italiana por Katia Pangrazi, que non recordo o apelido. Bueno, todo isto está dentro, digamos, das actividades que a UNESCO impulsa para un pouco establecer vínculos de socialización. Entonces, nada, eu, con respecto ás matemáticas, que é o que se deixa ver polas fotografías, dicir que é un recurso fácil. De feito, non é a primeira exposición de fotografía matemática da que veríades falar seguramente, porque se xa teñen feito en moitos centros, incluso outros lugares de Galicia, porque a naturaleza facilítanos moito a labor, ofrécenos moitísimas posibilidades, e os humanos, cando construímos o urbanismo, a arte, non sei se Laura está ou non está, porque foi unha das persoas, como é artista, a nosa compañera de dibuixo, era escultora particularmente, entonces sabe moi ben que tamén nese espírito artístico pois tamén se conecta coa matemática con suma facilidade, porque aparecen formas xeométricas ou aparecen incluso pautas numéricas que se deixan traducir. Aquí temos algunhas nese sentido. Nos o que quixemos era que esta exposición, con este marco de Enredadas, pois tuvera un pequeno matiz que fora contribuir a unha inclusión social na matemática. Entón, a matemática é así de áspera moitas veces. Onde tive que ir a dermatóloga e ainda me dixo que cando dixe, profesor, é de que? Dixe, matemáticas, e vai, obra, e tal, dixo, vai a cousa máis difícil de sufrir, e dixe, bueno, é bastante máis encantadora, o que pasa que somos nós os que non conseguimos encontrar os encantos. E, bueno, eu espero que esta exposición si abra, polo menos, un pouquiño as flores, os páxaros, as formas naturais tan máxicas e espectaculares que se ven, como aquel palacio de agua que chamamos, cosas así, non? E, bueno, de momento creo que non teño máis que decir, deixo a palabra a Pablo, que aqueu aquí, aqueu de unha maneira maravillosa. Bueno, nada, 4 palabras. A maioría de vos non me coñece, son estudiante do mestrado de profesorado, que matou aquí nos prácticos con Marcos. Eu estudiei física, rematei facendo itinerario de FP, informática, bueno, siempre tal, pero acabei atopándome de frente outra vez coas matemáticas gracias a esta exposición. Entón, bueno, preparamos a exposición no hall, nos pasillos de aquí, coas obras presentadas, de traballos de docentes de diferentes países, e tamén de algúns alumnos dun CEI de Vilanova de Luz. Bueno, unha pequena mostra do que podedes ver. No hall está, sobre todo, as obras presentadas polos docentes, e logo xa no corredor de aquí da Postería, as do CEI, Sestelo Baión de Vilanova de Arousa. Vale, e, bueno, para rematar, hai unha proposta de actividade, temos por aí uns tipos, bueno, está o catálogo de exposición, está ali naquela mesa, tamén hai uns tipos que podedes escollelo, e hai unha proposta de actividade que é, pois, identificar o concepto matemático que subxace a imaxe que está vendo, e tamén o lema da fotografía, porque unha das bases da presentación a este concurso, a esta exposición, era engadir a imaxe presentada a un lema que
surxirixe pois é unha emoción, algo que estea detrás da imaxe. Entón, podedes intentar adiviñar que imaxe se corresponde con cada título e que concepto matemático podería estar aí dentro. Tedes nos dípticos que están ali ao lado do catálogo os títulos que están desordenados, revoltos para que poderes simplificar e dentro a solución. Entón, se concertan con ese que dedes, animamos vos a que disfrutedes da exposición. Podes poñer a portada outra vez, en que está aquí. Sí. Poñela para que se ilumine máis na pantalla. Non sei como. Esa, bueno, Non se ve moi ben. Non se ve moi ben. Bueno, a portada é unha foto de Mercedes e colaboramos varios profesores de aquí, todos os que encontramos a ocasión de facelo, pero tamén profesores de outros puntos de España e de outros países tamén. Por exemplo, para percibir a intención do lema do que existía ahora Pablo, que eu antes tamén me refería, este, por exemplo, que é un meandro do río Colorado, pois chamámoslle Abrazándote, non? O sea, que a intención é iso, é añadirlle a matemática un espazo social, non? E se pode ser emocional, pois mellor que mellor. Dámonos entonces aos catálogos. Bueno, eu quero vos dar as gracias, antes donde terei que pagar algo, digo eu. Quero dar as gracias especialmente a Marcos, pero a todos os que colaborastedes, e tamén especialmente a Pablo, porque sempre se di que os alumnos que están facendo máster de profesorado, que van aos centros e que non fan nada, que tal, e vemos que eu son testigo, ademais, porque eu vexo sempre na aula virtual, e máis vai moito no departamento, e xa lle dixen a él, non de que me consta que está facendo as prácticas a fondo. Bueno, dar as gracias a todos, bueno, xa dixeron todos os matemáticos, non? Pero o que máis me gusta destes proxectos é unha das súas funcións principais, que é a inclusión, que ademais é unha das cousas que temos que ter presentes no sistema educativo, tratar de que, o sea, de que todo o mundo se sinta, que nadie se sinta desplazado, o sea, fora do sistema. Por eso, a min esas frases de fracaso escolar e todas esas cousas non me gustan nada. Gústame sempre pois que o sistema trate de incluir o máximo posible a todo o mundo. Moitas gracias.